espera por mí. Interesante. Nunca estive nunha escola tan inusual, pero estou emocionada por ver como funcionan as clases aquí. Teño que atopar a miña clase rapidamente. Clase de matemáticas. Encántanme as matemáticas. Imos a clase de matemáticas. Non é o meu problema. O tirador estaba mal colocado. Bo día. Eva, que faz aquí? Entra na aula rapidamente. Coñecede a nosa nova estudante, Eva. Hola, Eva. Porque veo a nova estudante sen uniforme. Iso é moi extraño. Está ben, sexamos amables con ela. Ah, sí, quizáis mesmo nos fagamos amigas. Queres xogar? Non grazas, quero centrarme na lección. Nenos, é hora de prepararse para a lección. Está ben. E gardade os vosos dispositivos. Perfecto, hoxe temos exame de matemáticas. Grazas, encántanme os exames. Non, Eva, toma isto. Tres máis 2 son 5. Este exame é moi inusual, pero farei o mellor que poida para conseguir unha boa nota. Está ben, o tempo acabou. É hora de entregar os exames. Espero ter feito ben o meu exame. Adeus, profesora. Vémonos, profesora. Adeus. Benvidos ao comedor de Lego máis inusual. Nenos, sempre lavade as mans antes de comer. Iso mantén os xermes afastados e axudavos a mantervos sans. Que queres hoxe? Quero sopa de miso, rolo de sushi California e un donut, por favor. Está ben, Grazas. que aproveite. Quero sopa de miso e unha porción de pizza. É xeado. Que aproveite, Dasha. Quero sushi tempura. Hamburguesa con queixo e un perrito quente. Grazas. Quero algo máis axeitado para o almorzo. Que me recomendarías? Que tal unhas torradas con manteiga e ovos? Parece ben. Está ben, pero tes algo máis que poida compartir cos meus compañeiros. Isto é xusto o que precisaba. Creo que gardarei a pizza para máis tarde. Podo sentar con vos? Claro. Como podedes comer isto? Isto non é comestible. Teño algo mellor. Que é isto? Velaquí. ¡Wow! Parécelle delicioso. Usei fariña, leite e ovos para facer isto. Sírvete ti mesma. Delicioso. É hora das bebidas. Espera, Alex, iso é moi malo para ti. Teño algo mellor. Miradeo, é sume de framboesa e arándano. Fixeno esta mañá. O arándano e a framboesa teñen moitas vitaminas. Danche enerxía e fanche forde. Que o desfrutes. De feito, teño máis. Rapaces, traio gominolas para vos.
Gracias, Eva. De nada, rapaces. Hola, profesor. Hola, profesor. Hola, profesor. A lección de hoxe é moi divertida porque podedes escoller o voso propio proxecto artístico. Vou facer un fermoso arranxo floral. Eu tamén. Gústame as flores? A tarefa de hoxe é tan interesante que quero facer algo especial. Recentemente visitei París e vi o cadro da Mona Lisa e farei algo inspirado nel. O tempo rematou, é hora de presentar o voso traballo. Este é un crisantemo. Veñen en moitas cores, amarelo, rosa, branco e incluso verde. Florecen no outono cando a maioría das outras flores deixan de crecer. Esta é unha flor de ameixeira. Florecen ao final do inverno. Esta é unha orquídea. Gústalles os lugares cálidos e húmidos. Poden medrar en bosques, montañas e mesmo árbores. Precioso, Dasha, Aleix, Alice, iso é unha... Fixen esta obra de arte inspirada no cadro da Mona Lisa. Foi feita por Leonardo da Vinci. Ten cases encellas visibles e o seu sorriso parece diferente desde cada ángulo. Ás veces feliz, ás veces serio. Eva, isto é increíble. Bo día, estudantes, e benvidos á clase de ciencias. Hoxe estudaremos modelos minerais que amosan a beleza da natureza. Mira isto. Oh, vaya, un cristal. Profesor, estou listo para examinar o meu cristal. Excelente, Eva. E que nos podes dicir sobre o teu cristal? Este é un rodocrosita rosa avermellado. A súa cor provén do manganeso, un metal especial dentro do cristal. Tamén forma raias ou círculos bonitos dentro da pedra e atópase en lugares como Argentina, Perú e EU. Xa estou listo. Este é un cuarzo mandarino. Está cuberto cun revestimento laranxa natural procedente do ferro. O cuarzo mandarino atópase en lugares como Brasil. Esta é unha florita azul. Fórmase en formas xeitosas como cubos. Este é unha ametista púrpura. Pode ser de cor lixeira ou moi escura e é un tipo de cuarzo. Increíble, moi bo traballo, rapazada. Todos tedes unha... Hola, nenos. Benvidos á clase de educación física. Hoxe imos xogar ao fútbol. Yupi, gol. Araña, profesor, axuda. Mira, colleuna. Collinte, araña travesa. Imos divertirnos. Benvidos á nosa lección de paleontoloxía. Hoxe presentaredes os vosos proxectos de dinosauros. Pero primeiro, gustaríame que mostrasedes este modelo de fósil de Tyrannosaurus rex. O trex era enorme, medía ata 40 pés de longo e tiña mandíbulas superfortes e grandes dentes. Os seus brazos eran pequenos, pero aínda así era un cazador feroz. O Tyrannosaurus rex viviu hai moito tempo, hai uns 66 millóns de anos.
Gustaríame presentar o meu proxecto primeiro. Adiante, Alice. Amósanos o que preparaches. Este é tamén o trash. Elixín este dinosauro porque é o meu favorito. Foi un dos dinosauros carnívoros máis grandes do planeta. Este é o Anquilosaurus, só comía plantas porque era herbívoro. O seu nome significa lagarto fusionado porque tiña placas de armadura. Tiña unha gran cola semellante a un mazo que usaba para protexerse. Este é o Equinops, era un dinosauro pequeno do tamaño dun gato. Era un comedor de plantas e gustáballe masticar follas brandas. Este é o pterodáctilo. Oh, non, que é isto? É tan grande. Pode alguén facer algo? Quizáis unha variña máxica o axude a volver. Oh, sí. Eva, á oficina do director agora. Eu non fixen nada. Hola, sí, son o director da escola de Lego, Hola, director. Hola, Eva, por favor toma asento. Eva, que pasou hoxe na clase de paleontoloxía? Estábamos presentando os nosos proxectos, pero de súpeto, o meu dinossauro creceu moito e comezou a voar pola habitación. E sinceramente, non é culpa miña, non teño nada que ver con iso. Sei que és unha boa estudante, créote. Podes ir para casa agora e espero que isto non volva a suceder no futuro. Grazas, director, tamén espero que non volva a suceder. Que teñas un bo día. Eva, adeus. Realmente desfrutei do meu día na escola de Lego hoxe e agora gustaríame estar máis preparada a próxima vez. Bos días, clase. Bos días, profesor. Bos días a todos. Que está a pasar? Eva, o día temático de Lego foi onte. Erro meu, rapaces. Sempre prestade atención ao voso horario e verificade todo 2 veces para asegurarte. E nunca teñades medo de aprender algo novo, porque cando estás preparado, todo parece máis divertido e interesante. Bendito, Eva. Que crees que é? É unha escola rica, imos entrar. Let's go! Uau, todo está feito de ouro. Ya me está gustando esta escola. Wow. Muy guay. Bos días, mentes brillantes da escola rica. É hora de estudar e prosperar. Hola. Hola. Química. Imos comezar a nosa lección de química dourada. Hoxe amosareivos o experimento da choiva de ouro. Que choiva de ouro. Imos mesturar estes dous ingredientes. Pero iso non parece ouro. Só espera e xa o verás pronto. E cando a refríe, terás unha choiva de ouro. E agora, nenos, amosareivos como converter isto en ouro. Wow. Iso parece impresionante, pero déixame amosarche un experimento da miña escola habitual. Imos comezar. Oh, meu Deus! Mira iso.
Nunca vi algo así antes. Podo tocala? Non, está moi fría. De acordo. Ben feito, Steffi, tes un A. Educación física. Escola Rica. Hora de educación física. Entrade. Ben, partido de fútbol. Imos empezar. Fútbol. É que é isto? Baloncesto, que comece a emoción. Vai. Sim. Agora deixa-me provar. Non. Estes non parecen bolas en absoluto. Vou amosarche. Este é un fútbol real. Imos xogar, rapaces. Pero non é ouro, de acordo. Agora imos xogar ao baloncesto. Realmente gústame a túa extraña bola redonda, moi innovadora. Goza. Lección de arte. Bem, estudantes de escola rica, é hora de ser criativos. Bem-vindos à classe de arte. Encanta-me a arte. A mim também. Oh sim, imos começar. Vou pintar o meu osso de ouro, estilo de escola rica, não? Vou sacar o meu osso em pedras preciosas de ouro. Isso é luxo, non? Espera, Ata, que vexas a miña idea guai. Ben, vai e crea algo incrível, tes unha hora. Eu tamén teño unha hora. Let's go! Primeiro temos que darlle unha boa axitación. Está ben, amósame as túas obras mestras. Coñece o meu osso de xoias de ouro. Non é fermoso. Agora mira o meu osso pintado de ouro. Igual que a mim. Mira o meu osso con estilo de superhéroe. Uau, que único e creativo, Steffi, iso é un sobresaliente. Oh, graças. Hora do jantar. Vémonos no xantar. Ok. Benvido ao comedor de ouro, que podo ofrecerche hoxe. Podo, por favor, ter unha hamburguesa dourada con patacas fritas, nuggets dourados e donuts dourados. O mesmo. Eu tamén, eu tamén. E un donut dourado. Toda a tua comida está feita de ouro. Si, Steffi, que che gustaría? Podo ter unha maçã dourada, por favor? Por suposto, Steph. Sabes que realmente estou ben, grazas. Esta broma vai ser épica.
Ola, rapaces. Non teño nada que facer, podo unirme a vos. Sí, claro, sente. Ah, Serpe, quita-o. Sinto, foi só unha broma. Está ben, perdóote, pero por favor non o fagas de novo. Teño comida de verdade. Comida de verdade, que queres dicir? Déixame mostrarche. Incluso poderías probalo se queres. Delicioso. Bo apetito. Fonética. Imos comezar a nosa lección de fonética. Que estás a facer? Está ben, rapaces, repetide despois de min. A, B. C, D, E, F. D, E, F. Que pasa, Steffi? Non tes os teus adhesivos de letras douradas. Toma-o. Grazas, G, I. Imos continuar. Hey, I, llegue. Apiki, Dave, I, Y. To, papi. Quen fixo isto? Non fun eu, prométollo, eles comezaron. Steffi, o director quere verte, xa. Sí, por suposto. Ven aquí, Steffi. Hola, director. Hola. Escoitei moitas cousas boas sobre ti dos nosos profesores e quería preguntarche se considerarías quedar connosco. Encantaríame quedar, pero o meu mundo me necesita. Por certo, tes un bigote terrible, Boume. En serio. Excuse me? Encanta-me o meu mundo, a minha escola, os meus amigos. Ai, os deveres, tenho que irme. Bos días. Que día tan fermoso. Despertar aquí é increíble. Estou agradecido por despertar cada día, sexa rico ou pobre. Hora de tomar o meu baño. Isto é tan divertido. Estou listo para que me caia a ducha de ouro. Aquí ven, Steffi. Realmente gústame este tipo de tratamientos. Que lle pasa a miña ducha? Que? Non pagaches a túa factura da auga. Non te preocupes, teño unha idea. Non teño zapatos elegantes, pero estes serven. Engadamos un pouco de maxia. Non teño roupa elegante. Que debería facer? Hai tantas opcións para escoller. Isto non é o meu estilo. Non teño roupa elegante, pero teño creatividade. Imos facer algo con isto. Vaya,
Vaya, é tan bonito. Wow, creo que me superei a min mesmo. Só mira esta luz. Precioso. Só necesito retocar un pouco o cabelo. Que bonito. Imos facer maquillaxe con verduras. Está ben. Hora do almorzo. Ei, teño fame. Apresúrate. Non te preocupes, señorita. Vouche facer un delicioso almorzo. Eu tamén teño fame. Imos preparar algo de comida. Perfecto. Creo que está listo. Genial. Vexamos. ¡Wow! Crema especial. A miña mochila favorita. Vou necesitar isto. Vou poñer algúns libros. É hora de ir á escola. Este coche nin sequera ten motor, pero por sorte son velocista. Espérame. Bos días, nenos. Oxe, necesitades debuxar algo sobre un tema libre. Yai, O que sexa. entón vou debuxar natureza morta. Teño unha idea moito mellor. A miña sandía está quedando moi ben. Isto é tan doado e divertido. Oh, non. Quedoume sen batería a tablet. Estou aburrida. Oh, idea. Nenos, que está a pasar? Portádevos ben. Oh, meu Deus, é só un xoguete. Que estás debuxando, Eva? Debuxo natureza morta, un bote con sandías. Oh, vaya, isto é unha Eva. E ti, Steffi? Onde está o teu debuxo? Porque tes unha táboa. É clase de arte. Sinto, teño que quitarcha. A próxima vez usa lenzo e as ferramentas adecuadas. É hora de xogar ao fútbol. Ups, parece que esta pelota está rota. De todos modos, non me gustaba. Esta pelota é moito mellor, rapaces. Pensas compartila, Steffi? Sí, por suposto. Imos xogar. E sempre lembrade, nenos, compartir e querer. Hora do xantar. Sí, Imos. É hora do xantar. Apura. Non, lévao. En serio,
Apura, tráeme algo máis. É moi dramática. Tráeme algo máis. Non me gusta nada disto. Eva, podo ter un pouco? Por suposto. Está tan quente. Axuda. Aquí tes. Oh, moito mellor. Grazas polo aperitivo, Eva, pero teño unha idea mellor. Parece ben. Vaya, isto parece increíble. Colle o que queiras, Eva. Grazas. Non é a riqueza externa o que importa, é a bondade dentro de ti. Te collerei esta. Bem. Sei. Sinto por chegar tarde. Toma o teu assento. Fo. Idea. Wow! Podo probar. Sí. Que é isto? Steffi, 1 mais 6 é igual a... 5. Non está ben, Steffi. Vale, abride os vosos cadernos. Wow! Lambetadas. Podo coller unha. Sí. É hora de facer a proba. Doado. Non fagas trampas. Podo marchar. Por suposto. Wow! 3. Mais 2. Canto é? Grazas. Non é para ti. Podo marchar. Sí. Wow! 3. Mais 2. É igual a...
Necesitas axuda. Sí. Non te preocupes, axudareite. Mira, é doado. Déixame mostrarche. 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5. Xa o entendo, grazas. Oh, yes. 1 máis 4. É igual a 1, 2, 3, 4, 5. Mais 3 é igual a 1, 2, 3, 4. Oh, yes! Agora entendo. Xa rematamos. Bo traballo, rapaces. Estes son para vos. Grazas, profesor. Grazas, profesor.